Roberto, a Gabri y a Paula. Lo del megáfono es porque es más reivindicativo, por eso vamos a utilizar. 50 anos, o 8 de marzo, un grupo de mulleres saíu á rúa para protestar polas súas condicións laborais. Anos despois, centos de elas morreron como represalia por reclamar igualdade salarial, diminución da xornada laboral e un tempo para poder amamantar os seus fillos. Como vedes, ás veces as cousas cambian demasiado lento. Este ano, nós quixemos recordar esta data facendo unha humilde homenaxe á muller do rural galego. Por iso, puxemos estas batas tan características e representativas dun traballo silencioso, duro e case sempre moi pouco recoñecido. Pensamos nas nosas mulleres, avós, máis, tías, irmás, mulleres que axudaron co seu esforzo a que nós chegáramos aquí, preparándonos para saber que temos que seguir loitando se queremos avanzar. Pero esta loita precisa de todos nós e por iso vimos de negro, polas que xa non están, polas que pagaron coa súa propia vida, polas que foron asasinadas tan só por ser mulleres. Por todas elas, por todos nós, hoxe aquí dicimos, isto ten que cambiar, isto ten que parar, isto ten que acabar. E todos sabemos que esa nova realidade está tan só nas nosas mans.